Hoxe sorprendeume moitísimo os tintos Rías Baixas. E decía Antonio que hai que axudar a vendelos. Eu creo que é cuestión de que a xente os coñezca, porque logo creo que van solos. Sí, evidentemente ten toda a razón do mundo. Os tintos Rías Baixas son os tintos mellores ou iguales que os de fora da de Rías Baixas, ou de Galicia, por así decir. Para comercializaros, que falta un pouco de apoyo, porque tradicionalmente de Galicia, pues era básicamente viños blancos, pero bueno, que pode ter un gran tirón o tinto, porque sabe, claro, non se apreciado directamente in situ. Personalmente, a min o número 3 me resultou impresionante. E o último, Sousón. Nos alegro moito. Bueno, Antonio, hai futuro nos tintos? O futuro da Deo Rías Baixas que falta por descubrir e que vai a ter un potencial algo impresionante son precisamente os tintos na Deo Rías Baixas. Non é unha aposta firme de toda a vida e vamos a loitar por elo e realmente incluso adegas dos Salnés están, digamos que, reconvertindo castes blancas como o albariño en variedades tintas. Realmente creo que o futuro da Deo Rías Baixas, aparte de que o albariño é o mellor branco do mundo e iso está acreditado. Pois moitísimas gracias por atender o Paraíso Existe. Graciñas. A vos.